Pois sí, moi bo día, vai dar comezo xa en breve este cuarto foro onde, entre outros asuntos, vaise debater sobre o impacto das intelixencias artificiais. E para falar deste tema non nos pode acompañar ninguén mellor que Alejandro Pazos, que é catedrático de Intelixencias Artificiais na Universidade da Coruña e, ademais, o primeiro ponente neste foro. Moi bo día. Hola, bons días. Gracias por atendernos. Vostede é o primeiro ponente, ninguén mellor para falar pois das intelixencias artificiais, do seu impacto, da ética, de como se poden aplicar. Bueno, eu que quero transmitir un pouco neste foro cales son os retos que ten diante a inteligencia artificial para poder desplegarse dun xeito axeitado e favorecer a sociedade como ferramenta potente que é, e tamén poñer un pouquiño de ciencia no concepto de inteligencia artificial, porque hai unha certa tendencia a asimilala case a cousas máxicas, non? A inteligencia artificial é unha rama da ciencia e, como tal, ten unhas limitacións, ten uns retos, pero tamén ten unhas limitacións e hai que ver cal é o alcance real que pode ter a inteligencia artificial. Eu o que intento é botar un pouquiño de luz sobre esta situación orientada, neste caso, ao sector productivo, pero que podía ser de aplicación a calquer outro sector. Orientada neste caso, como ben di, o sector productivo, porque aquí danse cita sobre todo pois xerentes de grandes empresas, CEOs, tamén moito xente procedente do mundo da banca, neses retos da aplicación da inteligencia artificial. De que estamos falando exactamente? Sí, insistir un pouco no que te decía, de que é importante que as xentes que toman decisións e que afectan a maior parte da sociedade que sexan conscientes de que non estamos ante un evento máxico, estamos ante un evento científico e que o que estamos é diante dunha poderosa ferramenta que o que fai é incrementar as nosas capacidades cognitivas e intelectivas. Pero en ningún xeito ven para sustituir a ninguén, senón que ven para complementar os humanos que están desenvolvendo as funcións, que teñan menos erros e que teñan mellor capacidade de decisión. En este xeito, en este camiño, o que vai a ocurrir é que a inteligencia artificial non pretende sustituir a ningún traballador, a ningunha persoa, senón que o que vai a ocurrir é que as persoas que teñan coñecementos e habilidades usando ferramentas de inteligencia artificial van a sustituir a aquelas que teñan certas carencias neste ámbito, porque realmente vai a facilitar moito o traballo, sobre todo vai a facilitar o traballo que é repetitivo, o traballo que non nos gusta ninguén facer. Ese é o lugar donde millor se vai a implantar a inteligencia artificial e vai a deixar máis tempo aos profesionais para que se dediquen a aquelas tarefas de maior valor engadido que van a dar unha mellor calidade de vida á sociedade, que é o que se pretende. Unha poderosa ferramenta, como ben di, que ven para complementar, non sei se xa se está aplicando sobre todo en grandes empresas galegas. Sí, todas as grandes empresas están xa utilizando ferramentas de inteligencia artificial, sobre todo para clasificación, para predicción, para ver como van a desenvolverse os procesos, para optimizar procesos. Xa se están utilizando as grandes empresas galegas. Xa hai anos que están utilizando ferramentas de inteligencia artificial, nós estamos colaborando con bastantes delas desde hai moito tempo e a verdade é que hai un tecido empresarial moi innovador en Galicia que sempre está a última en estas ferramentas que o que pretenden sempre, obviamente, conseguir unha maior rendabilidade, pero sin esquecerse de mirar ou velar polo benestar dos empregados, pola satisfacción do cliente e todas estas cousas que son obrigadas para os empresarios. Alejandro Pazos, catedrático de Inteligencia Artificial na Universidade da Coruña, moitísimas grazas por atendernos, deixámolo xa porque ademais o primeiro ponente deste cuarto encontro da Toxa, que vai comezar xa en apenas 5 minutos, un foro de debate en que se vai reflexionar e moito, sobre todo sobre a aplicación digital en grandes proxectos nos negocios, aplicados sobre todo a curto e a medio prazo, pero tamén vaise falar e moito, como ben nos indicaba o catedrático, da inteligencia artificial, dos usos, da súa ética e de como nos pode complementar no noso traballo diario.